ven a parte seria despois do tema das cartas. Vou intentar ser rápido tamén. Digo, a seria porque hai cos libros e tal, o que se debería evitar logo no ensino, ademais. Perdón? Compensados. Sí, son. Entón, sei, pero non é tanto, é para procesar texto, pero é un pouco máis serio, pero tamén pode ser divertido. Entón, é un pouquiño así o que quero comentar, falar de procesamento de textos, especialmente do procesamento de oracións, comentar un pouquiño algúns resultados que obtiven. Primeiro, obviamente, dicir un pouco quen son, pois si, son Afonso, son docente, entón interesan moitas cuestións estas de pedagogía, moitísimo, porque teño o privilexio de estar con mentes xoves que queren aprender, ademais dos cursos de bacharelato que están super estimulados, non? Entón, eu teño traballado bastante antes de estar en secundaria, traballei moito, levo pois máis de 2 décadas traballando, xa teño unha idade, levo ben máis de 2 décadas traballando co que é procesamento de textos. Traballei, cando empezou HTML, logo traballei moito coa web, e de feito o que vou presentar aquí agora que en R inicialmente desenvolvindo con PHP, que é moito máis lento para o procesamento de textos, obviamente o entorno web, pero para o volume que traballo, pois dábame resultados. Ademais, eu si concordo que R é unha boa ferramenta pedagóxica, entón teño dado algún curso hai anos xa, no 2015, pois onde daba un curso de lingua e sociedade, por exemplo, tive tamén o privilexio de estar na Asia. Entón, estas cousas da lingüística ás veces son un pouco pesadas e aburridas, entón fixen que o curso fose ao mesmo tempo que unha introducción á sociolingüística que ten moitas variables, moi cuantitativo, fundamentalmente cuantitativo, pois que fose unha introducción a R. Está aí, de feito é das cousas sorprendentemente o menos académico que teño, no sentido de que non é un artigo peer review, en cambio o que máis visitas ten nalgún dos repositorios que teño, a parte de todo o mundo. É unha introducción a R ao mesmo tempo que unha introducción á lingüística. Finalmente, xa máis recentemente, tamén tive o privilexio de estar nesta casa, na USC, no Citius, onde acabei de unhas pinceladas aí finais a tese que me levou, no meu caso, levou moitos anos desenvolver, que é sobre o procesamento da linguaxe natural. Entón, de todo iso, durante todos estes anos, pois que de traballar con procesamento de textos, sobre todo elaborando Corpora, pois fixen no seu momento, eu tiña un interese, cando acabei a carreira, son de letras, obviamente, os que estudei latín, hitita, sánscrito, falo céltico, estas cousas, pero ao acabar a carreira vin un poquinho que me faltaba esa parte cuantitativa. Entón, o primeiro que fixen ao acabar a carreira foi un curso de matemática pola Open University, un ano nada máis, non fixen. É un curso que sería o equivalente ao que sería un bacharelato, así que a min facíame falta, porque vía que a lingua, pois que sí, que estaba esta dimensión cuantitativa que me parecía necesaria. Entón, é verdade que foi toda esa reflexión de moitos anos tamén, intentei sempre cuantificar a lingua, non? Entón, ás veces, que pasa? Que non estaba sistematizado. Eu vexo aquí, por exemplo, tedes modelos, hai modelos feitos para todo. Na cuestión lingüística eu estaba bastante... Non había, é que non había. Entón, mesmo un problema simple, pois tiña que desenvolver eu as fórmulas, ir aí probando, experimentando coa miña matemática, un pouco iso, bastante básica, non? Entón é iso, fundamentalmente. Pois o problema, vou falar do problema, non? Eu teño un texto, iso, como son filólogo e traballei con estas linguas así difíciles, o hitita, o cuneiforme, o sánscrito, sobre todo para atacar un texto, o Mabinogi, que é un texto medieval galés, que é moi relevante para a historia da literatura galega, pero non hai traduccións, non había naquela altura ninguna traducción directa a ninguna lingua peninsular. Problema que, ademais, tampouco hai moito estudo, son linguas que non están moi estudadas, entón víame un pouco... vi as dificultades do texto. Entón, pensei eu, se cadra, se en vez de seguir unha secuencia lineal, é dicir, o que é a liña da narrativa, como os meus problemas son fundamentalmente gramaticais e semánticos, é dicir, hai estruturas, porque eu, aprendín un pouco galés e falo Rudunxarat Cymraeg, falo un pouco galés contemporáneo, pero outra cousa é, se os que sabedes estudaste literatura medieval galega, aínda que é moi parecida, non é tan diferente o galego medieval ao moderno, é do máis parecido que hai no mundo occidental.
é diferente, é dicir, necesitas estudo. Entón, eu co galés estaba un pouco, custábame, non? Entón, dixo, a ver, en vez de seguir a secuencia, a parte da historia xa sei, quero coller aquelas oracións que sexan máis concretas, máis fáciles, onde o vocabulario sexa o máis común, entón, polo tanto, van estar nos dicionarios, porque pode haber palabras na Idade Media que non tesen ningún dicionario. E, ademais, as estruturas sintácticas que son máis fáciles, e así, ademais, é como aprendemos, coas estruturas sintácticas máis fáciles, vou avanzando, cada vez coñezo as máis complexas, e así podo atacar o texto ao mesmo tempo que vou traballando e traducindo. Como me envolvo, espero ser rapidísimo. Entón, así foi como elaborei un script, xa digo, en principio era elaboreino con PHP, e últimamente paseino a R por iso, porque levaba moitos anos tamén traballando con R, é máis cómodo, moito máis rápido, non? Entón, os materiais que necesitamos, un texto, un corpus, non é necesario que sexa moi grande, con que cumpra a lei de CIF, e iso unha páxina xa non la cumpre, dúas, con que cumpra esa lei, pois xa serviría. E, por exemplo, este é un exemplo de texto, do máis recente que traballei. Neste caso, un texto do século XVI en portugués, este é un texto amplo, son igual 250.000 palabras, aparecen 2 volumes, é bastante volume de texto, por iso utilizo con R. Que pasa? Que non está estandarizado, de acordo? Digo aquí o problema, non é portugués estándar, entón se eu quero procesalo con procesamento de linguaxe natural, as ferramentas van ter dificultades, de acordo? Entón, primeira aplicación, por exemplo, imaginade que eu quero adaptar, quero treinar unha ferramenta contemporánea a esta lingua. Necesito primeiro crear un corpo do grado sobre o que treinar, aprendizado de máquina. Pero iso é caro, crear un corpus, non? Teño que ter o típico, nos tempos utilizábanse bolseiros, o que hoxe en día, se é o portugués, pois podemos utilizar recursos de distintos países, xente traballando, pero é caro. Entón, se en vez de seguir a secuencia lineal, como se utiliza de feito nas empresas, eu traballei un pouco nas empresas que traballan con estas cousas, o que quero é presentar aquelas oracións que sexan máis simples sintácticamente e que teñan o vocabulario máis común. Por qué? Porque o meu corpus vai ser máis efectivo antes, con anterioridade, un pouco o que pasaba cas cartas, e buscar a máxima eficiencia. De agora, se eu sigo a secuencia lineal, imaginade, a primeira oración é complicadísima. Quen teña que anotar vai levar moitísimo tempo e eu non teño resultado ningún. Se poño primeiro as oracións curtas, de acordo, eso xa se replica, porque cada vez que alguén anota, xa o paso ao corpus e xa teño unha porcentaxe elevadísima de corpus anotado, moito antes que se seguise a secuencia lineal. Entón, iso é unha aplicación, por exemplo, este corpus. Ca que traballei originalmente é isto, non? Pois, o texto é moito máis longo, esta é unha mostra de calquera. Isto é galés, é difícil, galés medieval. Entón, que é o que facemos? Simplemente, pois, primeiro, obviamente, sí, limpalo de marcas, pois no caso do galés, por exemplo, tiña un repositorio público, está en XML, no caso do portugués, pois remover os puntos, é dicir, unha edición digital, e simplemente buscar tokenizalo, e despois ordenar o que son os topos, os tipos únicos, unha frecuencia cipsiana, que cumpre aquí, vedes que cip a todo isto, aínda que é unha lei que se utiliza na xeografía, é unha aproximación, cando fixo o cip estudaba sánscrito, estas cousas, entón é unha aproximación, como se ve aí. É un tema interesante para quen lle guste a matemática, saiba de matemática de verdade. A lei de cip non é tan empírica como se di ou como se asume ás veces. Atención. Pero, bueno, sérvenos para aquí. Entón, a miña pregunta, é posible capturar a complexidade oracional con termos únicamente cuantitativos? Ben, entón, reordenar o texto para coller primeiro as oracións menos complexas. Ben, eu asumín dúas premisas, que son obvias, ademais. Non fai falta estudar filoloxía, non fai falta saber lingüística para isto. Unha oración máis longa vai ser máis complexa, vai ter máis unidades dentro de sí, vai ter recursividade. Unha oración máis curta vai ser máis simple. Entón, esa é a variable que teño para a sintaxe. Super sinxelo. E a segunda, a complexidade semántica. Un termo que aparece máis veces é máis coñecido. O vocabulario que usamos máis veces é o que coñecemos. En caso de que non fose coñecido, que tivese que traballalo, vou ter máis contexto, se aparece máis veces, co cal vou poder solucionalo. De feito, a quen lle gusta o procesamento de linguaxe natural,
Sabedes que a teoría que se utiliza hoxe en día, sobre todo en PLN, para a semántica, é o contexto. Extraemos o significado dun termo, extraémolo polo contexto, onde está. Eso, co coseno tamén. Entón, esas son as primeiras que son básicas. Entón, a fórmula que elaborei, a miña, que lle dei daquela, é esta, non? Fundamentalmente, que teño? É un sumatorio que vai recorrendo os tokens dunha oración, obviamente, previamente segmento todo o corpus en oracións, entón recorro cada un dos toques de oración e calculolle a frecuencia que se chama frecuencia relativa, é dicir, que sei xa cal é o número total de tokens no texto, entón esa frecuencia relativa o que me está dando é o valor semántico, a importancia semántica. Canto máis valor teña é que máis veces aparece no texto. Isto, ligado á eficiencia, a cuestión é que non pode evitar pensar un pouco en economía, porque estivemos falando antes da empresa, eu tive tamén, andei un pouco no tema da empresa. Entón, isto traducido, aquí sería en cuestión, en clave semántica, pero levado a nivel de empresa, se tivésemos que analizar custos, sería moito máis efectivo tamén, porque nos aparecería máis veces no corpus, co cal, se houvese outras persoas que tivesen que anotalo, xa o terían solucionado. Soluciona unha persoa, xa o teñen os demais. De acordo? Iso é o que eu lle chamo, neste caso, complexidade semántica. Que é o que fixen? Pois compensar o que falaba o profesor do Brasil na segunda intervención. O que fixen foi clasificar en 5 niveis. Entón, máis importante de todo, para ordenar o texto, porque podo ter distintas situacións e tamén porque a miña motivación era experimental, teño que recoñecer en inicio. Entón, máis importante, máis relevante pode ser a sintaxe, entón toda a relevancia. Máis importante pode ser a relevancia, pero cun pouco de importancia da semántica, igual importancia a semántica que a sintaxe, máis importancia a semántica, pero con algo de importancia a sintaxe, ou toda a importancia para a semántica. A sintaxe é, pois, menos relevante. Que é o que se obtén? Pois obtense, e quédame a letra pequeniña. Vaya, estas son as oracións, xa. Entón, se o que lle dou é só importancia, só a semántica, claro, dalle igual a lonxitude da oración. Non pode ser interesante, porque esta oración vai ser as palabras que aparecen máis veces. Con que cubra unha destas, vaime cubrir despois, se o aplico sobre o corpus, vaime solucionar máis termos, non? Que pasa? Se teño dificultades de comprensión sintácticas, igual non é a que máis me interesa. A que máis me pode interesar son estas xa, onde estou compensando, xa estou valorando a importancia sintáctica. O extremo sería xa, aquí consideran só a importancia sintáctica. Entón, vai coller as oracións máis reducidas. Sempre os niveis intermedios serían os mellores, porque é oracións máis simples, pero ao mesmo tempo que teñan os termos máis comuns, de acordo? O mesmo experimento, pois, fíxeno para que se vexa, porque o galés é difícil de comprender, e pode dicir, o galés pon así para que non se entenda. Entón, a ver, isto si o entendemos, aparte o galego portugués, século XVI, era a mesma cousa, utiliza o ditongo ou como a nós. Entón, sería a mesma cousa co texto de portugués. Se valoramos só a sintaxe, ou xa se empezamos a valorar a semántica, de acordo? E xa temos, vedes, aquí, a ver, perdón, esta sería onde valoría xa a sintaxe e a semántica tamén. Entón, escolleríamos as oracións que son máis simples, atención, sen pasarse, tampouco, porque aquí está compensando a semántica. Se escollemos só a sintaxe, vai nos escoller as máis curtas. Aquí están escollendo as máis simples e, ao mesmo tempo, aquelas que teñan os termos que aparecen máis veces. Co cal, un anotador anota iso, vai aparecer máis. Unha vai ter menos dificultade. Se traballastes algunha vez, eu traballei un pouquiño en anotación, ás veces, o problema é que, sobre todo, cando empezamos a anotar o corpus, que veñenos as dúbidas. Entón, iso fai que sexamos máis confident, que dicir, é-nos máis fácil, ao mesmo tempo estamos tamén habituándonos ao entorno de programación. Ben, estou pensando nas aplicacións. Eu vin que todo o mundo mostrou o código, a verdade é que pensei, se isto pode ser pesado, o código, mostrar o código, teño o código está en aberto, non sei, se temos tempo e queredes comento o código, se non, pois, queredes velo o código. Ben, como conclusións, obviamente, a nivel, para quen lle guste a matemática, eu entendo que o ideal, é dicir, as variables WS son por observación miña, son fruto de observación, así fixo CIP tamén. A todo isto, o ideal sería telas por aprendizado de máquina, é dicir, con corpus reais, onde haxa, é dicir, digamos que un xuri neutro que decida que esta é a categorización adecuada, de acordo?
e aplicacións, pois un pouco as que fun comentando, non? Eu teño problemas agora en algúns proxectos en que participo, vexo problemas que teñen de anotación de corpora e adaptación de ferramentas mesmo, que xa funcionan. É dicir, isto permitiríanos ter un corpus moito máis rápido para adaptar os modelos que funcionan, non? E tamén en corpus histórico tamén, onde hai dificultades e mesmo as persoas. Pensade que para min que levo anos, bueno, para min pode ser difícil, pero unha persoa que está comezando, por exemplo, a anotar en corpus histórico vai ter dificultades tamén coa lingua, aínda que sexa un licenciado, porque, é dicir, son linguas que, a ver, sais cunha formación, pero requiren un aprendizaxe e un pouco de treino. Entón, poderías aplicar tamén aí. E nada, se queredes o código está aquí, é moi, moi simple. Entón, está aquí. Entón, primeiro, é dicir, sí, aquí, non se ve, perdón, que é o que teño que facer. Sí, entón teño que... vale. Escape, ok. Escape. Espera. Sí. Ahora. Aquí, entón... Sí, o código, entón... primeiro, bueno, pues, neste caso temos que estou poñendo aquí, pero non é este o código, este é este. É que ese é o código a quen lle gusta a matemática, en que traballo un pouquiño coa lei de Zipf, xogo un pouquiño con fórmulas, puxeno tamén aí para quen queira, con ligazóns, ademais, ligo sempre a blogs de matemáticos que traballan con lingua, sobre todo. Este é o que fai, o script propiamente. Vai. Aquí, este. Entón, primeiro, lemos o texto, lemos o texto, despois limpo o texto, split text é interesante, corto o texto en oracións, toquenizo, aquí, toquenizo, entón os tokens, palabra a palabra, despois busco os tipos de palabra, é dicir, o tipo de palabra son as palabras únicas, unha palabra pode aparecer pois 10 veces, ou pode ser apas legómena, aparecer unha, nada máis. Despois, ordeno nunha distribución zipfiana, que é simplemente ordar, unha vez que teño un número pois de maior a menor, e despois aquí é onde aplico a fórmula. Aquí estou aplicando a fórmula que vos comentei. Como vedes, é super sinxelo. E aquí pois vai nos mostrando os resultados. Os resultados son os que vos mostrei aquí. É isto é todo, fai todo iso, con moi pouquiño código podes conseguir iso. Se é de utilidade, pois non ten por que ser, eu tamén acredito que eu pasei moi ben facendo. Entón, obrigado pola atención, obrigado á organización. Gracias, Rafa. ¿Alguna pregunta, comentario? Sí, profesor Ariel. Espera un minuto. Hola. Hola. Gostei muito da apresentação. Me parece algo muito simples, mas não é. Porque quando você faz um corpus, tem palavras que têm vários significados e aparecem de várias formas diferentes em os diversos textos, pelo menos em português. Sí, Conheço algumas que têm várias conotações diferentes. Como se dá isso quando se faz solo matemático? Sí, de feito, na miña tese de doutoramento, non aquí, pero teño publicado tamén neste repositorio, faise aí xeometría, máis ben, calculas o ángulo, a distancia entre as palabras cando aparece, para capturar algunhas relacións semánticas, é un problema complexo, e vaise pouco a pouco. Se coñecedes a WordNet, por exemplo, que ten que ver coa psicoloxía,
aí relacionanse para capturar o significado o que se chama relacións semánticas, por exemplo, de pertencer a ou é da clase. E vaise, isto é pouco a pouco, non é como a carreira espacial, pero a lingüística, que parece moi fácil, vai indo pasiño a pasiño. Entón, estáse traballando con algunhas relacións semánticas. Pódese facer, e faise para capturar o significado. Eu teño experimentos, por exemplo, para o portugués, para capturar, por exemplo, pois, eu traballei sobre todo con topónimos, con entidades xeográficas, saber automáticamente, só con criterios cuantitativos, se Pequín é unha cidade ou se o Aru é un río, sí que se consigue. E aparte, apliquei no xa con aprendizado de máquina. Que pasa aí? Que necesitamos corpora grande para utilizar. Non é necesario, pero, a ver, é estatística ao final, entón necesitamos volume. Esta aplicación que presento aquí é máis ben para corpora pequenos. Son problemas diferentes, de acordo? É verdade que, como falei de semántica, pero é unha dimensión semántica un pouco simplificada. É dicir, semántica entendo que é máis fácil coñecer o significado, porque aparece máis veces. Outra cousa é xa o significado, definir ou establecer relacións semánticas, é un pouco máis complexo, pero pódese facer, e faise, de feito, e faise con resultados significativos. Eu tiven con este mesmo corpus, que é de 250.000 palabras, e aprendizado de máquina, que é moi pouquiño, é ridículo para aprendizado de máquina, e daba resultados significativos. Canto tempo che leva a procesar esas 250.000? En R, esa é unha, pero non moito, R é rápido, non sei. A ver, levalle uns segundos, pero sí, proceso, vamos, non. No, a ver, son uns segundos. Tokenizar, corredes este script. De feito, non vos lo mostro aquí, pero tamén fixen experimentos con lingua contemporánea. Pareciume xa moito traer. Simplemente cambiar, coller este script, cambiar onde pon o texto, fixeiro o texto, e xa está. E despois, iso sí, podo facer unha versión mellorada. Hai que saber un pouco de R, xa pon aquí, print, word, frequency, a ver, é dicir, para ver toda a base de datos. Aquí estou mostrando só as 5 primeiros, non? Na ordenación. Bueno, ¿algún comentario, alguna pregunta más? Sí, aquí. Igual unha pregunta un pouco obvia, pero a min o tema de semántica, a verdade que é un campo fora do meu contorno, pero que é a lei de CIF que menciona? A lei de CIF é unha lei que os termos máis comuns van a aparecer máis veces. Entón, é esa relación aí. É dicir, entón, as palabras máis comuns nunha lingua van a aparecer máis veces. É unha relación como se fose exponencial, non? Entón, o termo que aparece máis é exponencial. Entón, ata que chegas a unha liña que se chama liña, bueno, no caso de corpus, apas legómena, que aparece unha vez na máis. Esa curva é como os que sodes de química, non? Penso que, ou en física, non? Que é moi común na natureza. Por exemplo, cando decae na radiación, por exemplo, pois é o mesmo. Digo que é unha aproximación, a ver, que lle pasou a CIF? CIF é do século XX de primeiros. Entón, o home traballaba co sánscrito, co latín, empezou a ver, supoño que a física na altura, porque a lingüística inspírase moito nas ciencias exactas, entón que parece que non, pero o modo de pensar de lingüista que eu dicía hoxe os rapaces, os de bacharelato, é matemática, para resolver a cuestión de sintaxe, é como operar con ecuacións, porque é igual, se multiplicas dun lado é no outro, se multiplicas o suxeito tamén se multiplica o predicado, ten que aumentar o número, concorda. Entón, é o que fixo unha aproximación, pero non dá, é interesante desde unha perspectiva matemática, porque eu penso que todo o mundo asume, se desa bibliografía, CIF é super citada a lei, é unha impresión miña, atención, é unha aproximación precisamente nos puntos máis altos, pero despois vaise cumprir, ti ves que se aproxima, tes uns desvíos nas frecuencias máis altas. Non é unha liña perfecta, entón, é o que quero dicir, claro, pero a distribución sí, vai cadrar. De feito, hai propostas, a ver, que lle guste, hai propostas no blog, teño outro script que traballa con ggplot, con gráficos, aí hai algunha ligazón a correccións ou, digamos, adaptacións para que sexa máis precisa a lei de CIF nas liñas máis altas, neses puntos máis altos. Despois vaise cumprir sempre. Eso non ser palabras de ligación. Como? As liñas máis altas serán sempre palabras de ligación. Sí, claro, porque son as que máis usamos máis. O artigo, o a, vai ser, claro. Pero, sí,
De feito, poderíamos adaptar este, é moi fácil, con unha librería de R, se queremos suprimir as palabras gramaticais que van ser as que están arriba, o pasar vai nos interesar, porque xa as van ter solucionadas. Iso vai a forrar moitísimo. Eu estou pensando, non podo pensar, evitar pensar nos grupos de traballo, que lle aforra moitísimo o traballo. Con pouco tempo, seleccionando as oracións, vai a forrar, vai facer moito máis eficiente o traballo de anotación de córpora, que é moi custoso, custa cartos. O problema que eso con la máquina es justamente los varios significados posibles. Así como es difícil a veces decir que é un gato ou que é un tigre, sí. Así tamén será con os parecidos. Sí, sí, iso vai nos capturar, o que vai facer isto? Vai nos capturar as palabras que teñan máis dificultade nese sentido, tamén. Outra pregunta para mi pregunta es que cuando intentas valorar la complejidad semántica de las palabras, ¿te fijas en lo común que son dentro del texto que tú estás analizando o tienes documentos previos y te fijas en lo común que son en general en ese idioma? A ver, na fórmula, porque estou experimentando, é o corpus. Viches, o valor que lle dou é T, ese T é o do corpus. Que se o corpus é suficientemente relevante, vai ser similar ao da lingua, é dicir, o da lingua, o conxunto da lingua. Obviamente, claro, e de feito, unha das puntos de mellora sería utilizar todas as linguas contemporáneas teñen tábuas de frecuencias, e iso fixose xa nos anos 90. Entón, en vez de utilizar, poderías utilizar xa un valor xa dado, en vez de utilizar a frecuencia relativa do corpus, coller, si, con web scraping ou pos unha base de dados no script de R e colles a frecuencia real e xa está, e vai ser moito máis exacto, claro. Que pasa? Que non sempre me vai interesar, porque se eu que quero é anotar un corpus para treinar, a min interesa a frecuencia relativa no meu corpus, porque o que me interesa é o que aparece máis veces no meu corpus, non na mostra total da lingua. Pero pode ser, iso é moi facilmente solucionable se queres iso. Sí. A ti. Bueno, pues agradecemos de novo a Afonso por súa presentación. Obrigado.